El ponent següent, com ha dit la Carme, segurament ja el coneixeu, sempre que podem el convidem, ens agrada molt les coses que fa i que diu. Fernando Ramallo, professor de la Universitat de Vigo. Ara, a més, està en la comissió és del Consell d'Europa, no, Fernando? Per l'aplicació de la Carta Europea de Llengües Regionals i Minoritàries. I tracta últimament, entre els temes que investiga, una qüestió que jo crec que és molt interessant, que és aquesta dels nous parlants, que planteja qüestions tan curioses com què passa amb la transmissió dels nous parlants, què faran aquests nous parlants amb els seus descendents quan a transmissió lingüística, quina és la legitimitat d'aquesta, que no deixa de ser una substitució lingüística si es transmet una llengua que no t'han transmès, quina és la diferència amb una transmissió lingüística, diguem-ne, interrompuda, en fi, tota una sèrie de coses que ell investiga des del camp del gallec. Com vulguis, Fernando. Vale, bueno, vou falar en galego, grazas por que arreglo o teléfono, para que non se me pase o tempo. Grazas por estar aquí, grazas ao Yela por achegarme novamente a Barcelona, que é unha cidade que amo e da que disfruto moito, sobre todo nos últimos anos, a que teño vido con bastante frecuencia, porque colaboro con xente da Universidade de Barcelona, con xente da UOC e con xente da Autónoma, é dicir, que teño relacións de contacto con profesionais, colegas, compañeros, compañías destas tres universidades, así que bueno, temos unha relación moi fluida e intelectualmente moi interesante e personalmente moi intensa tamén con moitas das persoas coas que teño aquí trato e que algunhas delas están presentes nesta sala. Ben, eu veño a falar de algo co que acabou Serafín a súa charla sobre o quechua, que está pasando nas cidades de Europa, as linguas minorizadas en Europa, particularmente no caso galego, que é no caso do que vos vou falar con máis atención. Que está pasando nas cidades porque no que traballo desde aí uns anos é sobre os neofalantes de linguas minoritarias. Por tanto, persoas claramente que, como definición básica, aprenderon a falar nunha lingua mayoritaria, nomeadamente o castelán, no caso dos neofalantes de Galicia e nos neofalantes de outras linguas do Estado español, e que en algún momento da súa vida deciden cambiar de lingua, pero cambiar de lingua a unha lingua minoritaria. Por tanto, se dá un proceso incomprensible fora dos nosos contextos, incomprensible para a xente, que é o desprazamento dunha lingua mayoritaria. Cando eu agora no Consello de Europa, os meus colegas do Comité de Expertos de 24 dos estados, os 24 estados que asinaron a carta, e es comento, bueno, cando me preguntan a que te dedicas, en fin, bla, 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 non o entenden. Pero como se vai desplazar o castelán? Pero que sentido ten desplazar o castelán? É absurdo. Bueno, e claro, absurdo é cando non vives, ou cando non convives, ou cando non coñeces as realidades nas que se desenvolven as comunidades de fala minoritaria nos nosos territorios. Pero, en todo caso, o que quero decir tamén é que o caso galego, a situación en Galicia é distinta a situación en outras minorías, é distinta a situación en Cataluña, como ben sabedes, e non vou facer aquí unha historia sociolingüística do Estado español, pero ben, son situacións distintas e mesmo nos neofalantes. De feito, eu manexo unha definición de neofalante no caso galego que quero precisar aquí para que se vexades o que vou falar dentro dun momento. Pois é unha persoa que aprendeu a falar en castelán, que non ten relacións ou ligazóns emocionais nin reais co castelán na súa familia, probablemente tampouco nos seus nin pais, nin nais, nin avós, nin avoas, é dicir, dúas xeracións polo menos, que aprende o galego probablemente ou maioritariamente no sistema educativo, na escola, isto tamén será motivo da miña reflexión, e que abandona o castelán, pero abandona completamente, salvo que se encontre nun contexto de claramente non o entenden. Pero non é un contexto con castelán falantes en Galicia, como podedes imaginar, porque a proximidade das dúas linguas fai que a comprensión sea total. Pero bueno, se viñera aquí a Cataluña, naturalmente, preferiría falar en galego para que faledes en catalán, como me pasa a mí cos meus amigos e colegas, pero neses casos sí que utilizaría naturalmente o castelán. Fora diso, nunca. Agora, hai outro tipo de neofalantes en Galicia, é dicir, xente que fai un uso
posicional, un uso situacional, un uso contextual do galego, pero que tamén fala castelán. Estes son os estudados noutros lugares do noso traballo común en Europa, pero en Galicia está moi asentada, desde o punto de vista émico, desde o punto de vista da propia caracterización da comunidade, que un neofalante é unha persoa como a que definía aí un momento así de maneira un pouco vaga. Estou falando moi rápido? Sí. Non debo repetir todo, non? Bueno, pues vou falar máis lento, pero é inevitable, é o meu estilo, sinto. Podría ser que falaba castelán, pero que non. Que se vexa, porque eu sou neofalante tamén, eu sou neofalante. Xa hai 25 anos, pero neofalante, ou 30 anos, pero neofalante. Quero dicir que hai estes outros perfis de neofalantes, verdade? Que son máis profesionais, situacionais, etc. Non é o caso do que veño a falar aquí. Entón, claro, falar de transmisión lingüística de neofalantes é falar dun proceso de transmisión lingüística diferente ao tradicional. Por iso, nese se vou centrar. E ademais, na parte final da miña charla, vou vos posicionar na miña actual consideración dos neofalantes, que é unha consideración crítica. Eu levo 7, 8 anos traballando cos neofalantes de galego, algunhas publicacións, algunhas conferencias, tal, e nestes momentos estou nunha posición un pouco extraña para mí mesmo, mesmo para os meus colegas que traballan tamén con neofalantes. Así que expoñerei aquí esta reflexión destas últimas semanas, que está esta inédita, tampouco é, en fin, non esperedes unha gran, un cambio enorme, pero sí unha reflexión nova sobre isto. Bueno, tedes unha folla que son as 5 diapositivas que teño aquí, así que non vou facer moito uso dela, pero xa sei que están en moi pequeno, tamaño, en fin, tal, son unha serie de datos que vou comentar en algún momento. E hai unha... Non se ve nada, aos que somos maiores non, pero os novos se ven moi ben, En todo caso estará aquí, así que isto é para que o levedes e alguén, porque estas cosas cando se poñen datos estatísticos, se non se leva unha... En fin, depois queda todo moi vago, se alguén ten interese, que espero que haxe alguén no grupo que teña interese. Por certo, felicito a organización polo éxito na miña universidade, eu son na Universidade de Vigo, reunir a máis de 20-25 persoas nun acto, traendo xente de fora, xa de dentro, bueno, isto, de fora, é un éxito. Así que, en fin, pidolle un aplauso á organización por este éxito, por menos o que o dou. Bueno, vou pasar a ler unha parte do texto, que así quedará mellor, máis lento e máis comprensible. Desde unha perspectiva ecolingüística, a transmisión é un proceso esencial na reproducción das linguas, non só por ser unha garantía do seu mantemento, non hai agua, non? Senón por tratarse dun proceso cultural históricamente situado que permite a establecer contacto simbólico entre xeracións diferentes no tempo, e fortalecer a cohesión social e C, contribuir á formación identitaria de base nacional, étnica, comunitaria, grupal e ou familiar. En condicións de baixo conflicto sociolingüístico, a familia é a institución sobre a que recae a transmisión lingüística, xa o dixo Serafín, entre xeracións, como a forma máis elemental de herdanza cultural familiar. O que os pais saben, transmítenllo ás fillas, que fan seu o aprendido e reprodúceno na xeración seguinte. Lonxe de ser un proceso monolítico, a transmisión lingüística familiar incorpora continuamente o dinamismo que caracteriza as linguas na sociedade. Por iso, toda a transmisión de base cultural, como é a lingüística, ten un grado de incerteza no resultado. Xeracións diferentes falan de xeito diferente, por moito que para entendérmonos sigamos a utilizar unha concepción estática das linguas, como se tales cousas existisen. Así, para unha mellor comprensión dos procesos de transmisión cultural, deberíamos preguntarnos polos factores que son responsables da relativamente alta transmisibilidade de algúns trazos lingüísticos e da relativamente baixa transmisibilidade de outros trazos lingüísticos. Isto supón abordar quen transmite, a quen, cando e en que contextos, de maneira
detallada, non o farei aquí naturalmente porque non é unha clase ou unha charla teórica sobre isto. Isto, digamos, en contextos xerais. Nas linguas socialmente minoritarias, a súa importancia da transmisión lingüística interxeracional é tal que se considera que unha lingua só é viable na medida en que a súa aprendizaxe está garantida nos procesos de transmisión interxeracional expresamente ligados á familia como a principal institución. Tamén o Serafín, citando a Fishman, a relación familia, lingua, sociedade foi obxecto de estudo dende os inicios da sociolingüística moderna na medida en que se considerou unha relación central para estudar os procesos de mantemento e os procesos de sustitución lingüística. En todo caso, a familia non é unha institución social independente, nin é allea aos cambios sociais, senón que está moi influída polos mesmos. Así, en situacións de contacto lingüístico conflictivo, probablemente todas, os cambios sociais poden xerar transformacións na xestión da diversidade lingüística no seo familiar, potenciando o mantemento ou favorecendo a sustitución lingüística, coas consecuencias que un e outra carrexan para as linguas, particularmente para as linguas socialmente minoritarias. En contextos nos que se detecta unha interrupción na transmisión lingüística familiar, a educación, escola, o sistema educativo adoita ocupar un papel relevante no intento de reverter o proceso de substitución lingüística. Así acontece en casos de linguas minoritarias ou linguas indígenas, todos somos indígenas, non nos olvidemos, nos que os falantes se concentran entre a poboación de maioridade, con unha mocidade afastada das linguas tradicionais usadas na comunidade. Caso de irlandés, pero tamén galego, catalán, en parte maorí, galés, etc. Pero nestes casos tamén hai transmisión lingüística na medida en que os proxenitores transmiten unha lingua que falan. Desde logo non é a lingua tradicional, pero non é nun ambiente natural, pero este proceso conleva unha fractura coas xeracións previas, de que sempre hai transmisión, evidentemente, ainda que sea transmisión de ruptura. Non obstante, o papel da escola é, por razóns diversas, limitado. Dun lado, as escolas non teñen como principal obxectivo converterse nas salvadoras e nas protectoras das linguas, malia que a educación lingüística ocupe unha parte moi salientable do tempo docente e do tempo discente. Dito con outras palabras, a escola é unha condición necesaria, pero non suficiente, xa sabemos, para o mantemento dunha lingua minoritaria. E sobre isto hai evidencias suficientes en boa parte da investigación feita. Do outro lado, a escola como institución legitimadora e reproductora do statu quo con máis frecuencia da desexada esquece a visión emancipadora, problematizadora e crítica orientada a resolver as contradiccións que determinan toda a comunidade histórica. Con respecto á educación lingüística, isto supón case sempre un reforzo das linguas estatais a partir da naturalización dunha ideoloxía que favorece as relacións de poder entre as linguas. Por fin, nos casos en que as linguas minoritarias son obxecto explícito de promoción a partir de programas de educación bilingüe, tamén Serafín falou desto, privilexiase a variedade estándar como a única variedade lexítima e penalízase aberta ou encubertamente a extraordinaria riqueza oral dos idiomas. É dicir, trátase dunha política lingüística sustentada sobre unha ilusión irremediablemente contradictoria porque o que consigue é potenciar a desaparición das prácticas lingüísticas que aparentemente pretende recuperar. Este é o problema central no neofalantismo, verdade? É dicir, o neofalantismo é, nese sentido, unha ilusión, porque realmente o que fai é recuperemos o galego, pero se recupera un galego que nunca se falou, é un galego inexistente, no caso do galego, no caso de outras linguas tamén, e esta é a lógica pola que decía antes que estaba ahora mesmo reflexionando. Por tanto, hai dúas situacións. En contextos de minorización lingüística, o macrocontexto prototípico, e desde logo o máis extendido da adquisición dunha segunda lingua, refírese a persoas pertencentes ao grupo sociolingüístico minoritario que entran en contacto con a lingua maioritaria na escola. Contexto prototípico. Na casa segue falándose a lingua familiar, pero o contacto co idioma privilexiado pola mobilidade social favorece, na meirande parte das ocasións, o desprazamento a usos coloquiais da lingua familiar. Instrumentase así unha lógica que xerarquiza as linguas e asemade contribúe a promover identificacións disonantes co que era de un,
que non servía, non era útil, era inútil, e o que era alleo a un, o que sí servía, o era útil. Nestas mesmas situacións, o segundo contexto, o contexto alternativo, é o da aprendizaxe dunha L2 minoritaria, na que os falantes da lingua dominante aprenden a lingua minoritaria. As máis das veces esta aprendizaxe ten lugar en contextos naturais e en menor medida na escola, pero no caso dos neofalantes que estamos estudando, prodúcese fundamentalmente na escola. Bueno, unha vez feitas esa aclaración sobre a concepción, a construcción desta idea de transmisión, vou pasar a refletir sobre a transmisión lingüística en Galicia. Manexo tres conceptos que son de Glyn Williams, que son o de producción, reproducción e non reproducción lingüística, de un sociólogo galés ben recoñecido na sociolingüística europea. Ben, é moi simple, por reproducción lingüística, Glyn Williams entende a transmisión interxeracional. Reprodúcese o que, bueno, un proceso natural, o que xa temos. A produción refírese a aprendizaxe dunha lingua por parte daqueles cuxos pais non a falaban, e a non reproducción reflicte a situación na que a lingua materna é interrompida no proceso de transmisión. É dicir, os fillos non reciben como lingua familiar a mesma lingua que recibiron os pais como lingua familiar. Por tanto, é a non reproducción, a interrupción. É obvio que, en xeral, a familia ocupa un rol central na reproducción e en moitos casos de grupos lingüísticos minoritarios, como é o caso de Galicia, da non reproducción. E tradicionalmente a influencia da familia na produción é limitada. Agora ben, no caso dos neofalantes, pensade, os neofalantes aprenden, é dicir, viven nunha situación de non reproducción, súa casa, fractura, probablemente histórica, de 3 xeracións atrás, non directamente dos seus proxenitores inmediatos, aprenden a segunda lingua o galego na escola, e unha boa parte, que isto é o que quero comentarvos, dos neofalantes transmiten galego aos seus descendentes. É dicir, o galego estándar que aprenderon na escola, hai moitas parellas en as cidades galegas que nós estudamos nos traballos dos últimos anos, que transmiten exclusivamente o galego. Isto sería un caso de produción. Aprendo unha lingua fora e é que transmito conscientemente, naturalmente un proceso máis consciente que o proceso de reproducción, que é un proceso moi natural. Este tamén é natural, pero con unha posición, unha toma de conta. Ben, desde logo a familia, isto é indudable, foi, sen dúbida, o sostén do mantemento da lingua galega. A elevada taxa de individuos con prácticas galegófonas permitiu que o idioma galego chegase ao século XXI con un grado importante de vitalidade sociolingüística. Con todo, é ben coñecido que moitas das dificultades polas que transita nestes momentos o idioma galego teñen que ver ou están motivadas por dúas circunstancias relacionadas: a transmisión interxeracional e os usos entre a poboación máis nova, entre a mocidade. En ambos casos, familias e mocidade prefiren o castelán en detrimento do galego. Isto sería un resumo moi básico, moi elemental, pero para que nos entendamos. Esta decisión carrexa unha dificultade e un desafío para a súa viabilidade social. No último século, no século XX, a reducción da transmisión exclusiva do galego alcanzou os 70 puntos. Se comparamos a transmisión lingüística do galego nos anos 20 e a transmisión lingüística do galego a finais do século XX, 70 puntos menos, transmisión. É dicir que, desde esta perspectiva, ten que haber cambios en moitos sentidos, pero un cambio esencial é que os neofalantes, aumentar o número de neofalantes, dado que falantes tradicionais cada vez temos menos, porque os neofalantes, na medida en que conforman unha minoría activa, unha minoría consciente que promove o cambio social, son moi difusores destas formas de producción lingüística das que falábamos antes. E non hai poucas solucións. Non farei aquí unha reflexión como Alonso Montero nos anos 70, aquel informe dramático da lingua galega, non será este o caso, non escoitaredes de min que se vai morrer o galego nas próximas xeracións, pero desde logo o galego tradicional está condenado á desaparición, punto. Probablemente
de moitas outras linguas, pero o galego tradicional está condenado porque non aparece en ningún lado, non se traballa na escola no galego tradicional, as familias de falantes de galego tradicional hai anos, moitas delas que decidiron dar o paso ao castelán, e por tanto a recuperación pasa en boa medida polo neofalantismo. Sen neofalantes cada vez hai máis conciencia en Galicia de que a situación é delicada, pero os neofalantes teñen tamén moitas dificultades. Ben, esta reducción viuse motivada por diversas causas. En primeiro lugar, pola sustancial erosión da base gallegófona familiar durante o franquismo, que propiciou que por primeira vez en Galicia a ausencia de vínculos afectivos co idioma nunha parte importante e relevante da poboación. En moitas cidades galegas hai familias nas que a ausencia do galego alcanza 3 xeracións. Pais, nin avós, nin bisavós. En segundo lugar, tamén a transformación do modelo económico, do propio modelo económico derivado do tardío proceso de urbanización de Galicia, que tivo unha importancia moi relevante na ruptura da transmisión lingüística. Ao lado do movimento campo-cidade, que é moi recente en Galicia, se produciu o movimento galego-castelán. Isto estaba claramente asociado e isto é así. Moitas familias procedentes do rural, na súa inmensa maioría falantes de galego tradicional, entraron en contacto coa cultura urbana e nun afán de integrárense canto antes, acomodáronse o sistema de referencias propio das cidades, entre os que o castelán era un ingrediente máis da modernidade, entre comillas, pola que apostaban. Estes falantes incorporaron o castelán no seu repertorio comunicativo, non só nos registros máis formais, que isto podría esperarse cando falo co médico, cando falo coa administración, cando falo co alcalde, senón, e isto é máis relevante, nos informais, particularmente na transmisión lingüística. A consecuencia máis inmediata deste cambio ten que ver cun progresivo aumento do bilingüismo, que se pode ver, todos os que estamos aquí apostamos por moitas linguas, e aprendizaxe de moitas linguas de maneira positiva, pero se o bilingüismo, ese bilingüismo medra a costa dos monolingües en galego, positiva é, pero a mellor menos positivo o bilingüismo. E non estou facendo aquí un discurso contrario ao bilingüismo, como podedes imaginar. Ora, se o bilingüismo é transicional, como se dice isto? Evolutivo, quer decir, isto que xa nos explicaban, de lingua A a lingua B, pasando por A, B, B, A, etc., esta evolución típica dos procesos de sustitución lingüística, sustitutivo, entón un bilingüismo sustitutivo, entón isto xa menos acordo haberá do positivo que o bilingüismo, verdade? Non quero decir que esteamos exactamente na situación. Ben, cando falamos de reproducción lingüística ou transmisión interxeracional, hai algúns, no caso concreto de Galicia, problemas ademais epistemolóxicos e metodolóxicos que paso a reflectir. Ao falar de transmisión interxeracional das linguas é preciso reflexionar previamente sobre o que e sobre o como. En particular, se nos referimos a linguas socialmente minoritarias, sen dubidar que estamos ante un concepto importante na revitalización lingüística, este concepto de transmisión, debemos matizar o seu papel central no diagnóstico da vitalidade lingüística de moitas situacións sociolingüísticas regresivas. Estamos afeitos ao uso da reproducción lingüística como o principal argumento para avaliar a situación social das minorías lingüísticas. Con todo, polo xeral, a reproducción interxeracional na familia é unha consecuencia e non tanto unha causa da situación das linguas. O difícil obxectivo de mellorar a transmisión interxeracional debe exporse desde o recoñecemento de que é preciso construir o prestixio da lingua fora do ambiente familiar para fortalecer as recompensas que a sociedade poida ofrecer ás familias que se expresan en lingua minoritaria. Tamén Serafín falou desto para o caso do Quichua, pero tamén para incorporar na vida adulta a novos falantes, conscientes do valor que entraña a falar a lingua local. Estes novos falantes supoñen un dos desafíos máis interesantes en situacións de contacto, polo menos en situacións de contacto con linguas estructuralmente próximas, como é o caso do catalán, castelán ou galego castelán. Outra problemática estreitamente relacionada con esta ten que ver coa estrategia utilizada para medir a transmisión interxeracional na familia, porque ao final estes datos caen un 20%, un 30%, como se mide isto? Que instrumentos temos?
E este, claro, é un problema metodolóxico que, en fin, que probablemente somos conscientes. Con frecuencia, o recurso máis utilizado para medir a baixada ou aumento da transmisión lingüística interxeracional é unha pregunta ás familias no censo ou na encuesta sociolingüística que todos fixemos en algún momento ou que están aí no orde do día. Pero como resulta evidente, a transmisión interxeracional é un proceso bastante máis complexo que o resultado dunha pregunta do estilo cal é a súa lingua materna. No caso de Galicia, o discurso sobre a perda da transmisión interxeracional constituíuse a partir da constancia de que cada vez hai menos persoas que responden coa opción galego a esa pregunta. Pero poucas veces se tivo en conta que para medir a retención lingüística é fundamental o cruzamento entre lingua materna ou lingua habitual e lingua na que se fala aos descendentes. Se optásemos por un cruzamento como este, observaríamos que o índice de retención do galego é moi alto, como teremos oportunidade de mostrar nestas diapositivas que tens. Sobre todo porque está o papel relevante da poboación nova que aprendeu a falar en castelán e que se converteu en neofalante do galego e que ten unha posición moi militante con respecto ao rol que deben asumir na recuperación dese galego ideal. Por tanto, cando teñen fillos e fillas, moitas parellas, non quero dicir que todas, pero moitas parellas, apostan exclusivamente polo galego, ou mayoritariamente polo galego. Por tanto, neste contexto, falar de neofalantes supón pensar nunha nova perspectiva da lingua familiar, unha lingua familiar estendida no espazo e no tempo que pode estar ausente nas xeracións inmediatas, pero que recupera o seu valor na medida en que a imaginamos en termos culturais. Neste sentido, prácticamente todas as familias galegas, incluídas as que non falan esta lingua e non teñen vínculos próximos con ela, son familias galegofalantes. Son familias galegofalantes desde unha perspectiva histórico-cultural. E se se crean as condicións axeitadas, enténdase, o aumento do prestixio, basicamente, moitos falantes poderán incorporar esta lingua nos procesos formais e contextuais de socialización, recuperando vínculos afectivos inexistentes na contorna vital máis inmediata. É dicir, estaríamos ante unha lingua latente que se incorpora en distintas situacións na vida dos adultos. E isto está a pasar en Galicia. A poboación pode falar galego ou castelán, pero nos casos nos que non hai un desprazamento identitario obvio, como en épocas relativamente recentes, o converterse en falantes activos e conscientes é unha posibilidade cada vez máis frecuente. En definitiva, é conveniente contemplar unha transmisión lingüística familiar indirecta en casos en que non se tivo a lingua en cuestión como lingua familiar. Bueno, mirade, aí tedes na vosa tabua, bueno, na vosa, nese adefesio que tedes ali, tedes esta tabua que, por certo, hai un erro, aquí con 11 ten que ser 21, a diferencia entre 2003 e 2013 21. Isto para que vexades a lingua inicial por idade. Estes son datos do Instituto Galego de Estatística, por tanto, a enquisa de poboación de condicións de vida das familias galegas, que fai cada 5 anos ten un módulo exclusivo sobre lingua. O primeiro foi no 2003, o segundo no 2008 e o terceiro no 2013. Así que eu teño aquí os datos do 2003, do 2008 e 2013. Son datos elaborados por min, é dicir, esta tabua non se coñece, non é unha tabua propia do Instituto, non é unha tabua elaborada por min cos datos deles, non? E por idade, lingua materna, lingua inicial, galego, castelán, as dúas. Hai exemplos de outras, pero en Galicia, ao nivel de poboación inmigrante, o índice de poboación inmigrante non chega ao 5%, así que é un contexto moi distinto ao que vivimos en Cataluña, nomeadamente en Barcelona. Camiñando ahora, Serafín e Maiseu desde o hotel para aquí, pasamos por todo o Raval e vimos varias escolas e Serafín se quedou bastante sorprendido da diversidade de xentes distintas e probablemente de falas distintas, pero en Galicia non temos esta idea, por eso ocultei o das outras linguas que pode ser residual. Pero fixádevos, 10 anos con unha pregunta, eso sí, que lingua fala, cal é a súa lingua materna. Con esa pregunta, que acabo de facer unha crítica, pasamos no total o 52% da xente que decía galego no 2003, non no 1033, no 2003, hai 10 anos, a 41.
21% menos, non 21 puntos, sino 21% menos, así se debe. Aquí vedes que no de galego menos, no de castelán igual, menos, máis, e o que hai un aumento notable é o bilingüismo, pero un bilingüismo que se nutre fundamentalmente de galego falantes e non de castelán falantes. Non totalmente, isto é máis complexo tamén e non quero simplificarlo. Pero bueno, aí o vedes por grupos de idade, o tedes na vosa, se se pode ler aí, o único que vos pido que cambiades esta 21. Bueno, por tanto, vedes na poboación máis nova, de 32 a 18, en 10 anos, 44% menos. En a poboación que está en idade de ter fillos, digamos, este grupo de 15 a 50 anos, as revisadas son de 24% e 30%. E o aumento en castelán non é moi notable, pero o aumento en galego. É un proceso de bilingüización de familias tradicionalmente galegofalantes. Este sería o resumo. Tamén hai algo de bilingüización, o aumento do bilingüismo en familias castelán-falantes, pero menos non. Vale, pero para abordar un pouco máis esta cuestión desde unha perspectiva distinta, esta cuestión da transmisión, pois, en vez de pasearnos na pregunta que é a súa lingua materna, me quedan algúns minutos, non? Pois o que creei eu son unha serie de grupos sociolingüísticos que tamén ustedes aí poñed as gafas de maneira para baixo para coller a parte... En fin, pero en todo caso, está aquí repetido, mirad. Creei 6 grupos, A1, B, B1, C, C1. A, persoas que aprenderon a falar só en galego teñen descendentes, é dicir, collín esa base de datos, 2013 neste caso, e fixen este tipo de, co meu programa estadístico, este tipo de selección de falantes, e creei persoas que aprenderon a falar só en galego e que teñen descendentes. Persoas que entre 20 e 45 anos que aprenderon a falar só en galego teñen descendentes. É dicir, isto é o mesmo, simplemente que aquí estamos de un grupo de idade concreto, digamos, a xente que está en situación de ter descendentes ou que xa ten descendentes, verdade? Mais ou menos. O mesmo en B, pero en B son persoas que falan só ou maioritariamente en galego ten descendentes. Aquí os que aprenderon, aquí os que falan independentemente da lingua na que aprenderon a falar, non sei se entende. E terceiro, persoas que aprenderon a falar só en castelán e teñen descendentes. E aquí, persoas que aprenderon a falar só en castelán que falan só ou maioritariamente galego e teñen descendentes. Estos serían os neofalantes puros, C1. Ben, naturalmente hai solapamentos, porque os de A1 están en A e os de B1 están en B, está claro, pero o que me interesa son os datos, aclarados estes solapamentos, que é obvio, interésame os datos que tedes nesta táboa seguinte. Fixadevos, isto é grupo A, A1, B, B1, C, C1. Lingua materna, por tanto, galego, as 3 posibilidades, eu collín as 3, galego, castelán e bilingües iniciais, as 3 posibilidades, castelán e castelán. Lingua habitual, de cada un deses grupos, lingua materna, lingua habitual. Que porcentaxe supón na poboación galega, estes grupos? Así que este un 27%, un 5, un 34, un 6, un 16. Por tanto, se sumamos os puros A, B, C, vedes que estamos cerca do 70%, non? Me sale 27, 34, 16, non sei, 60 e tantos por cento por aí. É dicir, da poboación galega ano 2013. E este uso exclusivo do galego, uso mayoritario do galego cos descendentes. Cos descendentes. Solamente esa pregunta. Que lingua falas cos teus fillos e cos tuas fillas? Cando se fai ese cruce, fixadevos, o 71% das persoas que aprenderon, que tiveron galego como lingua materna, e que, independentemente desa lingua habitual, esta variable non é pertinente, porque son as 3 posibilidades, o 71% transmiten exclusivamente o galego e o 13% mayoritario. Estos son os mesmos, pero de idades de 20, como era, 19 a... non me acordo de idade, 19 a 20 a 45, sí. Bueno, pois son menos, claro, a poboación menor, que está incluída aquí xa, 65 e 13. Os que aprenderon a falar independentemente na lingua, os que falan galego, esta é a variable pertinente neste caso, os que falan galego e teñen fillos e fillas, aquí está o supoñen, e aquí está a retención lingüística, exclusiva en galego, mayoritaria en galego. E os que aprenderon a falar en castelán, independentemente do que da lingua que falen, 16% da poboación, a retención 5 e 3, é dicir, non hai retención, estes serían xa neofalantes, pero cando é que falan só galego, estes son todos, por exemplo, cando seleccionamos os neofalantes, é dicir, persoas que aprenderon a falar galego,
a que castelán e falan galego teñen fillos, moi poucos, 2%, 60 ou 70.000 persoas en población galega. Un 43% uso exclusivo do galego, é dicir, abandono total da súa lingua materna, e un 22% uso mayoritario, cerca de un 65 ou sin cerca, un 65% máis ou menos da poboación que aprendeu a falar castelán, que se convirte en falantes e ten descendentes, se utiliza exclusivamente ou fundamentalmente cos descendentes, cos fillos. Eles usan sempre o galego en todos os contextos. En algúns casos non o reproducen na casa, pero no resto dos contextos fora da familia esta xente fala só exclusivamente galego. Ben, non é un 100%, non é un 100%, non hai, porque claro, a transmisión lingüística é un acto de moita conciencia neste caso, e moitos neofalantes, bueno, pues teñen certas reticencias con respecto á familia. Con todo, aquí faltaría ainda o grupo de máis castelán, pero tamén galego, que chegaría, creo que a un 20 e tantos %. É dicir, que só transmitan o castelán, é dicir, que sean neofalantes en todo, menos cos fillos e fillas, son escasísimos, residuais. Ben. Bueno, teño algunhas observacións sobre a táboa, pero non vamos a pararnos máis, porque senón non habería tempo para contar o que vos quero dicir. E por último, estaría os casos de non reproducción, así que xentes que aprenderon, datos con xentes que aprenderon a falar en galego, e que teñen descendentes, e que non ensinan o galego. Estos son os datos finais, non? Por municipio, tamaño do municipio. Como vedes, nas cidades, hai un 32% de non reproducción. Persoas que no 2013 informan que aprenderon a falar en galego, que teñen fillos e que só ensinan castelán os fillos. Que o índice nas familias tradicionalmente galegófonas, o índice de non reproducción sigue sendo elevado, ainda hai marxe para a sustitución nese sentido. Bueno, entón, como todo isto ten que ver cos neofalantes, agora é cando quero contarvos esta reflexión última que teño sobre os neofalantes, que son 5 minutos, e a ver como se interpreta, non? Bueno, como acabamos de ver, en Galicia os neofalantes son o 2% da poboación, con os datos de IGE. O perfil sociodemográfico deste grupo é heteroxéneo, de feito non hai ninguna variable que mostre diferenzas significativas a hora de establecer subgrupos. Incluso o lugar de residencia, que intuitivamente podería ser relevante, non o é. Nos traballamos nas cidades, pero tamén hai neofalantes en espazos, vilas intermedias. Hai unha porcentaxe moi semellante de neofalantes tanto en cidades como en territorios de 10.000 habitantes. Dentro do sistema lingüístico galego, os neofalantes comenzaron a ser obxecto de interese a partir do proceso de estandarización recente da lingua. Antes do 75, esta categoría de falantes era prácticamente inexistente. Ata ese momento, o idioma galego era unha lingua eminentemente rural. O galego que se escoitaba nas urbes era o da poboación desplazada masivamente do campo á cidade durante todo o século XX e de maneira máis acusada a partir dos anos 50. A este respecto, debemos ter en conta que o propio proceso de urbanización de Galicia, como dixen aí antes, é moi tardío. Dado que o proceso recente de estandarización da lingua na escola coincide coa incorporación obrigatoria, o proceso de estandarización académico coincide coa incorporación obrigatoria do galego ao sistema educativo e coa aparición dos medios de comunicación en galego, a partir da década dos 80 do século pasado, aparece unha nova, con este contexto, aparece unha nova categoría de usuarios da lingua que aprende o galego en contextos urbanos en familias cada vez menos vinculadas afectivamente con este idioma. Son os denominados falantes de galego estándar, de galego urbano ou neofalantes. A esta altura, aínda non hai falantes nativos de galego urbano, nos anos 70, pero esta situación cambia cando algúns deses mozos e mozas que aprenden o galego na escola deciden, por razóns diversas, facerse usuarios frecuentes ou exclusivos do galego, chegando a ser a lingua de transmisión entre os seus descendentes. Este fenómeno novo propiciou que poidamos falar xa de persoas que aprenderon a falar nun galego basicamente estándar, aínda que con trazos dialectais propios da urbe na que habitan. É dicir, os fillos de neofalantes aprenden e escoitaron só galego estándar. Isto é a novidade nos últimos 1200 anos. O neofalantismo é unha consecuencia esperable do proceso de sustitución lingüística polo que transita o galego desde finais do século XIX. Neste sentido, un produto das políticas lingüísticas, tanto implícitas como explícitas, especialmente daquelas que se poñen en marcha coa restauración monárquica. En 1981, Galicia aproba un Estatuto de Autonomía que permite legitimar o idioma galego e iniciar as estrategias de estandarización e normalización da lingua. Non se pode explicar o fenómeno e a forma do neofalantismo actual sen atender a eses dous procesos. A decisión de crear un estándar para o idioma supuso unha fractura inédita
dislocando de maneira definitiva a cultura de base tradicional pola que o idioma transitara no pasado milenio da nova cultura creada a partir do artificio normativo e dos seus espazos de difusión e normalización. Esta foi a decisión de política lingüística máis relevante ao meu modo de ver dos últimos 35 anos. Como consecuencia evidente desta política lingüística, o galego normativo comeza a ensinarse no sistema educativo e a promoverse nos medios de comunicación, particularmente nos de titularidade pública. Isto supuso que a variedade estándar do idioma converteuse na variedade hexemónica urbana, ocupando espazos inéditos e facilitando a súa adquisición por parte de persoas que hasta ese momento o desconocían. Este é o contexto propicio para a aparición de neofalantes. Nunha primeira análise, o xurdimento deste novo perfil de falantes podería entenderse como resultado dunha contradicción. Por unha banda, son as políticas lingüísticas as que promoven as condicións para a emerxencia dos neofalantes. Doutra banda, é a conciencia sociolingüística expresada con frecuencia como unha crítica a esas políticas a que activa a conversión. Dito de outro xeito, o neofalante este esencial, este que abandona o castelán, construído a sí mesmo como tal, foi desenvolvendo un posicionamento crítico a mantenta da perversión das políticas lingüísticas e a súa responsabilidade na decadencia do galego. Pero iso só foi posible polas políticas que introduciron o galego nos espazos urbanos, de aí a contradición. Con todo, unha análise máis detallada permite outras miradas, e nelas o neofalante contribúe a consolidar e mesmo a fortalecer as políticas que facilitaron a súa aparición. Vexámolo desde a perspectiva ideolóxica, esta parte final. Por ideoloxía, segundo Althusser, entendo un sistema de representacións, imaxes, mitos, crenzas, sentimentos, etc., que vinculan valores económicos, políticos, lingüísticos, con obxectos, institucións, linguas, persoas, etc., e que serven de guía a unhas prácticas que contribúen a establecer, manter ou transformar relacións sociais de poder, dominación, explotación ou resistencia. Neste caso, as relacións sociais son relacións ideolóxicas, frente ás relacións sociais materiais. Trátase, pois, dun sistema de prácticas significantes que contribúen aos seres humanos, que constituen os seres humanos en suxeitos sociais, e produce as relacións polas que os suxeitos están conectados ás ideoloxías. Ben, en consecuencia, é o neofalantismo unha ideoloxía lingüística, non? O é nun dobre sentido, polo menos, como ideoloxía consciente, explícitamente articulada e densamente discursiva, e como ideoloxía inconsciente, ligada a unha práctica comunicativa cotiá e a un coñecemento tácito. Segundo isto, todo o neofalantismo é ideolóxico. O seu sentido dependerá de como se practica en contextos sociais específicos, na medida en que o ideolóxico ven determinado tanto polas formas simbólicas que construen e transmiten o significado como polos contextos sociohistóricos nos que se empregan estas formas simbólicas. Para Althusser, a ideoloxía é profundamente inconsciente, aínda que adoita presentarse baixo unha forma reflexiva. Vivimos nosa ideoloxía, ou nosas ideoloxías, nas prácticas sociais, polo cal a ideoloxía se concibe como relación vivida, a expresión da relación dos homes co seu mundo, é dicir, a unidade da súa relación real e da súa relación imaginaria coas súas condicións de existencia reais, e aí quero chegar. Trátase, por tanto, dunha ideoloxía consciente no caso dos neofalantes esenciales, estes que abandonan completamente o castelán. Desde logo neles, o proceso de conversión é consecuencia dunha decisión complexa. Non esquezamos que nestes suxeitos desprázase unha imaginaria lingua de poder e transítase a unha imaginaria lingua dominada. É, pois, unha conversión desafiante para a racionalidade estándar, como dixen ao principio. Con todo, máis que consciente, é semireflexiva, na medida en que o que produce esta movilización é unha visión mítica do ser e dos seus roles sociais. O ser social visibilízase e identifícase transformado como un salvador ideal do galego, unha nostalgia, en palabras de Althusser. Doutra banda, promover unha práctica antinormativa, como é a dos neofalantes, cuxo objetivo final é o cambio social, vai ter sancións que son un comportamento consistente, blindado polo esforzo e certa rigidez pode soportar, o que Althusser chama unha vontade. Para o neofalante é máis importante o papel que se autoatribúe, unha esperanza, en palabras de Althusser, de forma idealizada respecto ao futuro da lingua, da revitalización do idioma como acicate do cambio social, que as posibles sancións que a súa conversión poida acarresarle, porque é moi sancionador esta práctica nos inicios, non? Está moi sancionadora.
Trataríase dunha obediencia á súa fantasía ideolóxica que supón avanzar na decisión tomada independentemente dos resultados. A racionalización que o neofalante fai do seu proceso é unha forma idealizada do seu neofalantismo e ao mesmo tempo unha forma de construir e producir a súa identidade social. Pero ademais, non só idealizada a súa racionalización, sino tamén a súa práctica social. Como sinala Zizek, a ilusión non está ao lado do saber, está ao lado da realidade, do que a xente fai. O que eles non saben é que a súa realidade social, a súa actividade está guiada por unha ilusión, por un investimento fetichista. E esta ilusión inconsciente que se pasa por alto é o que podería denominarse, seguindo así ser, fantasía ideolóxica. Por tanto, para acabar, tal fantasía ideolóxica móstrase en toda a súa intensidade na contradicción que entraña a práctica do neofalante. O abandono social da lingua tradicional é o acicate para a conversión, pero non cara a conversión a esa lingua, senón cara a outra que xorde en xeografías novas, en novos ámbitos, con formas novas, con novas funcións e con novos falantes. A mitificación do paraíso perdido non supón unha volta a ese paraíso, sino un avance a un mundo descoñecido por os habitantes dese paraíso. De feito, é excepcional a conversión nun contexto tradicional. Poucos neofalantes se van á aldea. Todos quedan nas cidades. Algún caso coñece, pero poucos. Por iso o neofalantismo foi desprezado de diferentes situacións puristas. Esta contradición, ademais, suscita unha nova interpretación da situación sociolingüística en Galicia. Ata que se produce a estandarización do galego, o idioma foi durante séculos unha variable nítidamente estratificadora. Falar galego tradicional era un indicador moi sólido tanto de pertenza a unha clase social como de procedencia xeográfica do falante. Co neofalantismo urbano a lingua perde este matiz e desactívanse as tensións sociais que subsacían a un modelo conflictual articulado ao redor dunha lógica retroalimentada desde a dominación á resistencia. O sistema logra minimizar o conflicto de clase justamente no momento histórico de maior intensidade na legitimación do idioma minorizado. Así pois, todo o sistema, incluídos os neofalantes, contribúe ao abandono dunha forma de vida mediante un mecanismo alienante sen parangón na historia de Galicia. Neste novo sistema social, as prácticas imaginadas como de resistencia poden funcionar como oposto mesmo á resistencia, ao estar anticipadamente incluídas na forma en que o sistema deseña os seus mecanismos de control. É unha forma de violencia sistémica, o neofalantismo. No neofalante hai outra forma de identificación que, seguindo a Zizek, denominamos identificación simbólica, é dicir, a identificación desde a que son observados, xeralmente soportando unha carga de atribucións desde as que a orde social os imagina. Allí ao mundo ao que aspiran e afastados do mundo da orixe, aí está o neofalante, nun non lugar, habitan un non lugar o anonimato nas relacións simbólicas na medida en que a ideoloxía os desidentifica. Por elo, ou por iso, continúan e aspiran a topar continuamente o seu sitio. Por tanto, o que singulariza o neofalante entre os demais perfis de aprendices dunha segunda lingua é que o é dunha lingua minoritaria. No caso dos neofalantes esenciais do galego, produce algo incomprensible dende outros contextos, o desplazamento da L1 ao castelán, como dicen, de maior legitimidade social e prestigio. E por último, para concluir, volvo ao principio, situacións de contacto lingüístico necesario ter en conta outras variables para comprender mellor o proceso de transmisión lingüística. A reproducción lingüística en Galicia segue sendo alta tanto nos que aprenderon a falar en galego, como cando facemos este tipo de cruzamentos que vimos hai un momento, como nos que foron incorporándose esta lingua como neofalantes, asumindo a súa responsabilidade no proceso de transmisión interxeracional e mantemento do idioma. Agora ben, é necesario que se dé esa circunstancia, converterse en falante activo do galego para abandonar precisamente o galego tradicional. E aquí está o principal problema da Galicia actual. Danse parte das condicións necesarias, bo dominio das destrezas, actitudes favorables, pero cunha poboación cada vez máis situada no castelán. Por tanto, no caso de Galicia, un objetivo claro a medio plazo é tratar de aumentar o número de usuarios da lingua. Desde logo, este debe ser a aposta principal de calquera política lingüística, pero hai que ter en conta que é precisamente a que máis dificultades presenta para a súa concreción.